Punto cuarto, aprobación da ordenanza municipal para a protección e conservación de camiños e vías públicas municipais en relación coas operacións de saca de madeira. Voceiro do Grupo do Goberno ten a palabra. A pesar de que Betanzos non ten unha gran masa forestal, si hai algunhas zonas nas que se producen saca de madeira e a veces, desgraciadamente, prodúcense danos nas vías públicas, ben sexan máis forestais ou algo máis dentro das zonas pobladas. Por tanto, entendíamos que era preciso ter unha ordenanza para poder regular o paso e o acceso a esos lugares e que as empresas que fan estas talas forestais, unha vez que rematan os seus traballos, previamente teñan a autorización correspondente e logo que deixen as vías públicas no estado inicial de cando pasaron para que poidan ser utilizadas con carácter general e non como ocurre hasta ahora, que a veces quedan en estados bastante complexos e logo ten que ser desde o Concello, a través dos seus propios medios, que faga algunhas reparacións para que poidan ser accesibles á maioría dos cidadáns que poidan ir aos seus montes ou acudir ás súas casas. Nada máis. Voceiro de Betanzos en Común. Igual que na outra, o noso voto favorable, nada máis. Voceiro nacionalista. O noso voto vai ser abstención. Voceiro de Betanzos Novo. Compartimos o obxectivo desta ordenanza, que é a protección e conservación de camiños e vías públicas municipais. Votaremos favorablemente. Voceiro do Partido Popular. Nuestro sentido de voto es abstención. Alguén quere volver a intervir? Pois, señor secretario, que se someta a votación. Sométese a votación o punto cuarto, aprobación da ordenanza municipal para a protección e conservación de camiños e vías públicas municipais en relación coas operacións de saca de madeira. Votos a favor? En contra? Abstencións? A moción apróbase co voto favorable do Grupo Socialista, de Betanzos Novo e de Betanzos en Común e a abstención do Partido Popular e do BNG. Punto seguinte.